O Boiro volveu a perder ante o Montañeros. Os boirenses teñen a permanencia na Liga Nacional Xuvenil a nove puntos e quedan tan só sete xornadas por disputarse. O Boiro Xuvenil tampouco dá coa tecla e perdeu novamente na súa xornada da Liga Nacional Xuvenil. Antes do parón pola Semana Santa, os boirenses visitaron o campo do terceiro clasificado o Atlético Coruña Montañeros, que colleu cedo o mando do partido. Aínda non se disputaran os primeiros 20 minutos de xogo cando os coruñeses abriron a lata, un acero co que se consumiron os primeiros 45 minutos de partido. O Paso por Bestiario sentou mellor o conxunto local, que no 56 ampliou a súa renda. No 75, o Montañeros puxo o 3-0 no marcador, e a falta de 10 minutos para cumprir o tempo regulamentario subiu o definitivo 4-0 no marcador. Derrota para o Boiro, que segue último a nove puntos da permanencia. Os do Barbanza teñen aínda posibilidades de loitar pola permanencia, xa que faltan por disputarse sete xornadas, polo que quedan 21 puntos en xogo. O seu seguinte duelo vivirase esta fin de semana e medirase a un rival directo como é o Victoria Club Fútbol. Na primeira Galicia Xuvenil, Santiago Ocea de Ribeira chegou ao parón como líder. Os banqueazuis golearon o Escola Estrada Fútbol Base B por un a oito para manterse no máis alto do grupo o Noia impuxo xe no derbi co por todo son nun encontro que os noieses se levaron por 2 a 4 e que os deixan no do décimo lugar, mentres que os onenses seguen a ser penúltimos. O Escola de Fútbol Municipal de Boiro non puido co la que venceu pola mínima, polo que os boirenses caeron o 14º lugar. O Atlético Leiros permanece ante penúltimo tras perder por 5 a 3 co Arzúa.